Bueno, pois aquí un pequeno, por decirlo, chamalo así, almacén, taller, que ten Lucus Equites porque pode xurdir reparacións, fabricación de cousas. Noutros anos, pois, para xuntarnos para reunións, para falar do que vamos facer, do que non vamos facer, de algunha festa tamén, que algunha festa sempre hai que facer, un pouco para todo, vai. Claro, a infraestructura máis grande temos outro local para guardar, porque claro, aquí evidentemente isto, non sei os metros cuadrados que nunca me parei a mirar, pero faixenos pequeno po que temos. É unha asociación de recreación histórica na que nos juntamos un grupo de amigos co fin de enseñarlle un pouco a xente que ven a ver Lugo o que era unha época romana e ao mesmo tempo un pouco de festa para nosotros onde nos divertimos. Tamén o da festa é unha maneira de... é o noso sueldo, por dicirlo de unha maneira, o que cobramos, a festa que disfrutamos. Lucus Equites comeza, se mal non recordo, en setembro, outubro do 2011. Pois eu debín entrar 3 anos despois de ser fundada, o sea, 2014-15. O meu nome é Ventura e o nome romano Décimos Ludovicus Venturius. Son Manuel, de Lucus Equites, son vicepresidente da asociación. O meu nome romano é Manius Airavellos Buculentus. Son de Castroverde, aquí cerquina de Lugo, porque alguén me invitou a vir, probei, e gustoume e aquí sigo. Pois eu creo que chegar como a maior parte, pois a través de alguén que tes dentro, que che dice, vente un día a probar, a ver se che gusta, probas, gustache e quedaste. Orixinalmente Lucus Equites naceu a través de cabalos, quer dicir, participábase moito máis con cabalos, cada vez menos, porque, bueno, é complicado, cada vez compóñense máis as cousas máis complicadas para o tema dos animales e tal, pero, bueno, a presencia do cabalo en Lucus Equites sempre vai haber, creo que sempre vai haber no campamento, vai. Nos desfiles creo que o mellor fai 5 anos, ou máis que non se sale. Sí, 4, 5 problemas que se creaban no momento en que salías e, bueno, a xente sabemos que a xente non toda respeta os animales. Nós non nos animamos a salir máis que por normativa, por tema de civismo da xente e de redes sociales. As redes sociales, por tema dos animales, fai moito daño. Un cabalo toda a vida se montou e iso non é un maltrato animal por montar un cabalo. Os cabalos que hai en Lucus Equites non son de Lucus Equites, cada un ten o seu dono. Son socios que teñen cabalos, costran, e claro, ao final a naide lle gusta que te señalen e que che digan eres un maltratador de animales. Entonces prescindiuse por iso precisamente. Pois agora estamos no aparcamiento este do seminario. Ali levamos 3 anos. Montamos 2 anos. Montamos 2 anos, mas bueno, sí, mas ano pasado que non existiu... Claro, que non se fixo nada e tal. Moito traballo. É un campamento moi grande. Temos moitos metros cuadrados. Empezamos unha semana, o fin de semana antes, sempre a traballar. O venres solemos carretar, e fin de semana e pola semana salir a traballar, vámonos xuntando todos e darlle. Mais ben representamos oficios e a xente si os pode mirar. Claro, temos a recreación de distintos oficios, temos a fragua, temos a moeda, escribanía, actividades con nenos de pintar pedras, marionetas, implementamos a medicina fai 2 anos, paseo a cabalo, temos as vigas... Botamos prácticamente todo o ano preparando o Ar de Lucus, que claro, faise pequeno porque estás deseando que chegue, pero no momento que chegue esos días, son 3 días que che pasan en nada, non te enteras prácticamente. Si o pasas moi ben porque che gusta o que estás a facer. Ao mellor non disfrutas tanto esa festa como unha festa que vas a outro sitio e estás menos preocupado de todo o que tes, porque aí ao final tens que estar preocupado de toda a xente, de todas as actividades. Eu creo que se pasa ben
pero non se disfruta, que non é o mismo. Eu creo que é incluso máis bonito vivir desde dentro, disfrútalo de outra maneira. Eu personalmente sí, quero dicir, personalmente sí. E hai algo de todo. Aquí temos franjas de, non sei, 6, 7 anos a 60, 70 incluso anos. 40 sin os nenos. Sí, claro, 40 son os nenos. Adultos. Adultos xuntaremos uns 40. Sí, que incluso, por exemplo, os nenos que están na asociación ten como unha mini legión romana onde eles representan os mesmos cargos que os adultos, fan Claro, desfiles, fan temos un formacións. mini centurión. Ahora levamos un ano que nada, que vémonos o xusto e o necesario. Pero bueno, se non polo general, alguna festiña sempre se fai por aí. Non sei dicir, pero mellor 2, 3 meses, 4 meses. Vamos a Portugal, a unha... A Braga. Colaboramos con outra en Friol, a de Quiroga. Sí, fomos algunha vez a Cacabelos, a Astorga acordo ir unha vez, tú ainda non estabas. Eso debe ser antes de... Sí, é un hobby máis que temos, e claro, ao final dependemos moito da disponibilidade do traballo, da vida personal, de moitas cousas. É a satisfacción que tú sintes, disfrutas eses días de festa. Estás deseando, traballas todo o ano con esa ilusión para que cheguen esos días e fazer o mellor posible e disfrutar o máximo posible. Canto máis preparado tes todo, mellor che sale, máis contento vas para casa. Eu creo que, fora do que pode dicir a maior parte da xente, a vida cos meus dentro do campamento. Ese momento que tes solos, que estás tú solo, que xa cerrache, que eses momentos, para min, o mellor. Eu creo que o primeiro desfile que fixen caracterizado por a muralla, por a ronda da muralla. Eu creo que é o mellor recordo que teño, dentro de outros moitos que podo ter, pero bueno, ese sería un dos máis bonitos. Se me poñen o doble traballo, seguiría vindo igual. Sacaría o tempo de onde fixera falta, quer dizer, non... Eu creo que non hai cousa que pague o que vives ca túa xente ao final, ca festa en sí, desfiles con todo, é que non sabría dicir.